Fonsagrada homenaxea esta fin de semana o seu bocado máis suculento. A 21ª Feira do Butelo inaugúrase este sábado e continuará durante a xornada do domingo na carpa instalada a carón do concello. A nosa feira é unha feira que empezou sendo moi pequena, cun produto que é un produto estrela na Fonsagrada, que é o butelo, un butelo elaborado de maneira tradicional, como naqueles tempos, como se sigue facendo a día de hoxe, unha curación ao fume que oscila entre os 10 e os 20 días, tamén un pouco en función do tempo que teñamos. 65 postos con butelos, derivados do porco, produtos autóctonos e artesanía, concorren a cita co verdadeiro rei da montaña. É xa todo un referente a nivel provincial, eu creo que incluso a nivel regional. E como non, como casi en todos estes tipos de eventos, pois a Diputación financia parte destes gastos desta festa, neste caso con 6.000 euros a través do Plan Único. Con 11 toneladas de butelo vendidos e asistencia de máis de 5.000 persoas, a Feira da Fonsagrada bateu o ano pasado todos os récords. A Fonsagrada, a xente é acolledora, como se disfruta da nosa gastronomía, como se disfruta da paisaxe, como se disfruta tamén daquel museo que temos a carón da carpa que se pode visitar e que é un museo etnográfico neste momento xa de referencia tamén. O superar as 20 edicións, o concello espera cadar neste 2018 a declaración de festa de interese turístico galego. Témolo solicitado novamente e esperemos que este ano si cualle e efectivamente a Xunta nos conceda dunha vez por todas ese reconocimiento que axuda a que a feira tamén pues, teña un plus. ¿No? O domingo, como é tradición, terá lugar a entrega do butelo douro, distinción que este ano recae no ferreiro fonsagradino Oliverio Álvarez.